sitúa na parroquia de Segrín. Chamase así porque está situado na Peixosa, que fai referencia ao paíso. Viña sendo un tipo de cereal coñecido por millo miúdo. Sería unha zona onde se cultivaba este tipo de cereal. Antigamente, os vecinos e veciñas viñan aquí a lavar a roupa, pero actualmente veñen a coller agua e a levar a unha prenda de roupa. Foi construído no ano 1927, sendo alcalde don José Rubira. Antigamente tiña sellado, pero agora xa non ten. En 2016 viñeron a reformar de novo, mellorando o seu chan.